Pois efectivamente hoxe clausuramos unha xornada de celebración de 25 anos que din que non son nada, pero cando vexo todo o que se fixo parecenme toda unha vida de compromiso, de esforzo, de persoas sobre todo. De persoas as que non quero deixar de agradecer, empezando, como dixo de Ricardo, aos socios, non? Que nos sodes un puntal, que nos apoyades nas duras e nas maduras, non? Que estades sempre aí. Gracias a vos polo voso apoio, porque senón non sería posible. Non quero deixar tampouco de mencionar e recoñecer os socios de honor que están aquí, que vexo moitas caras, non? Porque eles nos dan ese alento, ese apoio, ese exemplo, que a súa reputación, o seu consello desinteresado, para nós é unha honra moi grande poder camiñar ao seu lado. Ese homenaxe que aquí vemos tamén aos sabios do clúster, co seu coñecemento, cas súas historias, co seu aprendizaxe de toda unha vida, que hoxe representaba Cándido, ese amigo, non? Cándido que, como eles, non empezaron de cero, empezaron por moito menos de cero. O mínimo que se podía decir nas súas condiciones é que poderan sacar unha familia dignamente adiante. Pero non só sacaron unha familia, sacaron centos e miles de familias. Eles levaron o traballo dos artesanos o máis lonxe do mundo. Que orgulloso estaría meu pai se vira eso, que tuvo que coller as maletas para facer muebles fora. Non me quero olvidar dos compañeiros de camiño, a xunta directiva cos que compartimos moitísimas xornadas de traballo, de esforzo, de consenso. Non podo citalos a todos, donde bueno, o mellor que podo lograste que ali atopei grandes amigos, non? Solo quero destacar a Tino Vázquez, non sei por onde anda, porque ca súa sensibilidade, ca súa inteligencia, ese compañeiro demostra que se o traballo dá noso sustento, os amigos dan nosa vida. Moitas gracias, compañeiros de viaxe. Tampouco podo esquecer as asociacións, irmáns e amigas, cas que, como decía Ricardo, tanto temos traballado conxuntamente, códebo con códebo, tratando de buscar sempre unha solución, sempre traballando en camaradería, lealmente, aprendendo que sempre chegamos moito máis lonxe se camiñamos na mesma dirección. Ali tamén fixen moitos amigos. Moitas gracias a todas as asociacións. Non me podo tampouco olvidar do equipo do clúster, de Luís, de Susana, de Laura e de Ricardo. Vos sodes o corazón que latexa bombeando a sangue do clúster, ese motor silencioso que fai que todo sexa moito máis fácil. Gracias por aturarme, por apoiarme, por traballar en silencio sempre con ilusión. Espero que non me esquecera de nadie se únicamente citar as autoridades, que tamén quero agradecer a súa presencia hoxe aquí, que sempre nos recibiron con respeto, pensando que somos un sector importante, e lle quero agradecer ese trato que sempre nos deron. Ás veces, os hubo roces, pero son os chispazos da vida cando un defende con vehemencia no que cree, pero sempre con lealtade hacia as nosas institucións. E solamente para rematar, non sei o que nos deparará a vida, pero teño moi claro que si temos a calidade humana que hoxe vexo nesta sala, o éxito está asegurado. Polos que estiveron, polos que están e polos que estarán, e polo noso querido clúster, unha longa vida e proveitosa vida para todos. Gracias.